kissing. You don't know what you've been missing, oh boy. When you're with me, oh boy. Galegos no Mundo visita hoxe unha cidade na que tanto podemos subir aos seus rañaceos como pasear por túneles baixo asfalto. Estamos a falar de Houston, unha terra de contrastes onde as vacas e os ranchos texanos se mesturan ca tecnoloxía espacial. Pero esta cidade é moito máis que aquelo de Houston. Temos un problema, xa que a cuarta urbe máis poboada de Estados Unidos é unha importante sede petrolífera. E que aquí botar gasolina é moito máis barato que en Galicia, aínda que as distancias son moito maiores. Hoxe en Galegos no Mundo, benvidos a Houston. Pois estamos no Downtown, que é o distrito financiero de Houston. Sabes que os coches nos pitan porque aquí non teñen moita cultura do peatón, entón, aínda que estean verde para nós, eles teñen prisa. Son as sevillas dos cinturóns que santo máis dibuxo e máis cousa, máis lles gusta, máis lles parece. Pero o máis curioso é as escuelas, teñen o seu nome. Pois esta avenida leva o nome do Andy Anderson Center, que é o centro oncolóxico probablemente un dos máis famosos do mundo. E canto pode custar un tratamento? Custa alrededor de $400,000, 300,000 euros. Non está mal, Pois isto, Mónica, son as pedras lunares que se trouxeron de diferentes expedicións do Apolo 15, do Apolo 16. Aquí, se queredes, podedes tocar unha pedra lunar. O primeiro momento que cheguei a Houston foi sair do aeroporto en estas autoestradas enormes. Xusto había un camión ardendo, dicen, vaya benvida aquí a cidade. Cando destinaron a Houston a muller de Adrián, el pediu unha excedencia na radio na que traballaba e seguiuna aos Estados Unidos. Con el veremos o contraste do centro de Houston coa vila residencial onde viven. Hola, Adrián! Hey, benvidos a Houston. Bueno, son Adrián, son da Coruña, levo aquí ano e medio vivindo en Houston e son xornalista e vou vos presentar esta cidade. Pois estamos no Downtown, que é o distrito financiero de Houston, é onde máis ou menos vai toda a vida financiera, toda a vida dos business aquí de Texas. Sabes que os coches nos pitan porque aquí non teñen moita cultura do peatón, entón, aínda que estean verde para nós, eles teñen prisa. Mira, pero non hai moita xente, non, por a rúa? Non, polo general a xente non é moi de andar pola rúa, sobre todo de estar nos túneles, que é unha especie de outra cidade subterránea que ten de todo, ten de peluquería, restaurantes, comercios, tendas, todo baixo terra, porque aquí fai unha calor horrible, entón teñen que descansar un pouco dese calor. Pois imos ver que fauna hai aí abaixo. A ver, fauna no é o mellor sentido da palabra, porque xa verás, hai de todo. E a xente fai vida no centro? Bueno, normalmente non, a non ser a hora do almorzo onde si sale un pouco a comer, despois métense nas súas oficinas, nas torres, nos rañaceos e collen o coche e van para casa. Normalmente, pola noite isto quedase completamente deserto. Ese edificio tan original? Bueno, eso é a Pentoil Towers, que son, digamos, unha dos emblemas desta zona do Downtown. É dos 70, máis ou menos, é unha dos sitios máis visitados. E despois ao lado temos o que é o sitio máis alto de Texas, que é a Torre Chase. Adri, que están mirando esta xente? Pois como pasan todos estes camións que estarán cheos de, bueno, pois dos coches, supoño, e da infraestructura para facer unha carreira que va a haber este fin de semana en Houston. Unha especie de Fórmula 1, todo polas rúas, todo entre os rañaceos. Aquí non hai restriccións en ese sentido, unha cidade para coches. Galegos no Mundo, welcome to Houston. Onde estamos? Pois estamos no Sam Houston Park, que é un parque que está xusto pois antes de entrar no Skyline, e onde se pode ver todo o downtown, todo o que o sistema de rañaceos de Houston. E ti, por que estás en Houston?
Por qué? Bueno, pois viñen acompañando a miña muller, que está traballando nunha multinacional española aquí en Houston. E, bueno, eu pedi unha excedencia no meu posto de traballo e estou vivindo a vida americana. Ou seja, que tes asegurado o mellor o posto cando volvas. Cruza os dedos, pero en principio sí, esa é a idea. Porque aquí de xornalista, que? Bueno, hai bastante industria do xornalismo aquí en Houston, sobre todo latina, donde sí que podes ter contactos. Aquí a crisis casi non se nota. E ti onde vives? Eu vivo en The Woodlands, que é unha población que está como a 45 minutos de aquí de Houston Downtown, e que, bueno, é chula. Se vos parece, imos para lo e vos la ensino. Adrián, con tanta cultura do coche aquí as autopistas son gratis ou non? Pois non te creas, algunhas son gratis, pero como en España, as que son de pagar hai que apoquinar é bastante. E a gasolina como está? A gasolina eu creo que é o mellor que temos aquí, no sentido de que é super barata. Pois un tercio de que nos pode costar alá, encher o depósito. Este coche, por exemplo, que é un coche tocho e ten un bo depósito, por 40 euros se enche. E os seguros? Se non tes historial no país, sí que son caros. Nos, por exemplo, podemos estar pagando polo noso coche cada 6 meses pois 1.000 euros pode ser o que esteamos a pagar. O sea, é unha pasta. E ti tes carné de aquí ou como fixeches? Sí, porque o carné de España solamente se pode utilizar 3 meses. Entón, a partir de aí, tes que sacarte o carné tejano. E ademais, teño entendido que levas o teu propio coche. Levas o teu propio coche, sí, o sea, que xa estás acostumbrado a él. De feito, a xente que leva o seu propio coche, non ten o carné, se vai co seu propio coche tamén e sin o carné, sin fallas, o sea que é un pouco curioso todo o tema. Well, it's strange how many tortured mornings fell upon us with no warning, looking for a smile to beg or borrow. Bueno, pues aquí estamos en The Woodlands, aquí onde vivo. Bueno, aquí exactamente non, aquí é como o centro da vila, Market Street se chama. Como vedes é todo bucólico, todo bonito, toda a xente te saluda, non hai lixo polo chan. Mundo fantasía, vamos, parece incluso o show de Truman, que hai alguén mirándote por aí para o que estás a facer. É todo tan perfecto na realidade ou non? Bueno, aparentemente sí, despois eu xa non quero saber se é un non perfecto, pero se ve moi agradable. A ti, por exemplo, trouxeron a típica torta de benvida. Sí, nos cando chegamos non a torta, pero sí que nos trouxeron galletas, cookies de chocolate dos nosos veciños do piso de abaixo. Bueno, foi como unha película. Aquí moitas cosas son como nunha película. Entón, isto é o centro do pobo e despois que hai? A maioría da xente vive en casas, en urbanizacións, tamén todo estereotipo, todo gustaría lei mujeres desesperadas, ese típico barrio que te imaginas, pois é así. I close my eyes, then I drift away into the magic night. I softly say a silent prayer. Vaya casiñas, Pois sí, quen pillara unha delas, non? Parecen casas de películas, son casas de xente con moita pasta. Aquí, pois imagínate, a florinata de la zona. De que viven aquí? Pois eu supoño que vivirán do petróleo, porque aquí en Woodlands están pois a maioría das multinacionais e das empresas do petróleo teñen a súa sede aquí, o sea que a xente de pasta de Houston moita dela vive aquí en Woodlands, porque é tranquilo, agradable, e aquí, bueno, pois fan o seu sueño realidade. Pero a tua muller tamén traballa aquí diso, non? Sí, pero non vivimos aquí, non vivimos nesta casa, non. Chama a atención que está todo moi verde. Sí, porque é unha cosa da xente que nos vai visitar que moitos non lo din, non? Que chegan a Texas e pensan, vai ser o desierto, cactus, pero aquí é moi verde, porque Texas é moi grande, teñen moitas zonas, e nesta, por exemplo, pois é húmida, é super verde. En certo sentido parece un pouco Galicia tamén, Bueno, este xa é un barrio máis normal, máis de casas de clase media. De feito, aquí vive moita xente que traballa na mesma empresa que a miña muller. E xa vedes que, home, son casas que en España sería difícil acceder a elas, pero aquí, igual, pois por 150.000 euros podes ter unha destas casas que ves aquí. O sea que, nese sentido, a vivenda en Houston, en esta zona en concreto, é bastante asequible.
Bueno, ti onde vives entón? Nos vivimos nos apartamentos. Nos podíamos vivir aquí tamén nunha casa, pero decidimos vivir nos apartamentos porque pensamos que é máis seguro para a nena, sen ter medo de que se poda meter na piscina ou que te atopes bichos, porque aquí hai unha bichería importante. Sí. Serpes, arañas, mosquitos... Entón, bueno, pues ali, tendo zonas comuns, pues te evitas ter ti que manter todo iso. E bueno, aquí estamos, aquí é a zona onde vivimos, xusto ao lado do lago. Tes unha zona arriba que é unha terraza tipo chill out, tes a piscina, tes o gimnasio, clases tamén de música. Agora mesmo hai unha clase de zumba para todos os que vivimos aí. E bueno, estamos encantados, a verdade. Sobre todo por estar xuntos, porque se os dous estuviéramos vivindo na Coruña, igual pensábamoslo máis. Pero estando así en diferentes lugares, ela en Madrid, eu na Coruña, e con unha nena, pois esta foi unha gran oportunidade para todos. Entón casi era dificilísimo decir que non a Houston, ou que? Home, ten moitas partes buenas, porque, por exemplo, eu estou aprendendo inglés, estou botando un máster, cosas que, bueno, pues como vivir de Erasmus, pero sin pasar calamidades e comer espaguetis con atún. Bueno, é unha boa oportunidade, a verdad. Bueno, pues aquí estamos. Imos entrar na miña casa. Estades convidados todos, veña. Hola. Hola. Benvidos. Benvidos. Esta é a miña muller Patricia. Hola, que tal? De Sara. Encantada. O mismo digo. Eres a que trae os cartos a casa, entón? Pues sí, ahora mismo sí, polo menos durante 3 anos. Eu dedícome ás miñas labores. Esperemos que despois me compense. Iso. Vai espabilando, vai estudiando inglés rápido. Bueno, vou facer o que poida, pero se está ben así, desta maneira. Ai, claro. A ver, a tua filla e o resto da xente, quen é? Bueno, a miña filla está por ali xogando co resto dos amigos. Esta querida amiga é Yamel. Hola. Hola. Unha amiga mexicana. Benvidos. Moitas grazas. A súa pequena filla, Sofi, o Fofi. Mamen. Hola. De Salamanca. Nosotros somos charros. Aquí ven Elena. Hola, Elena. Cantos anos ten? 2 e medio ten. Naceu alá, é coruñesa de toda a vida. E que fala? Bueno, fala un batiburrillo de cousas. Fala... Español, un pouco de galego e un pouco de inglés. Bueno, vos canto tempo ides pasar aquí? Bueno, pues en principio os 3 anos que están preestablecidos. Despois, se é máis ou non, nunca se sabe, pero bueno, estamos contentos aquí. Sí, te será un traballo guardado, Sí, espero que... Recado para o meu xefe, guárdame o traballo, Bueno, pues nada, pues foi un placer coñecervos. Bueno, o mesmo digo. Moitas gracias por amosarnos unha parte deste outro Houston, vale? Moi ben. E ata sempre. Ata a próxima. Venga, chao a todos. Abur. Sonia estudou filoloxía inglesa e sempre andou de aquí para alá completando a súa formación, pero ademais o destino tiñalle preparado casar con escocés e mudarse aos Estados Unidos, onde traballa de profesora de inglés nun colexio de secundaria. Con ela imos coñecer un auténtico rancho texano. Hola, Sonia. Hola, benvidos a Houston. Hola, son Sonia, son de Ferrol, levo aquí 17 anos e son profesora. Pues mira, estamos aquí enfrente da Williams Tower, que é un dos edificios máis altos de Houston, ten 64 pisos. Justo enfrente está a Gerald D. Hines Waterwall, ou unha fonte que lle din, que ten 64 pés de altura, simbolizando os 64 pisos da Williams Tower. É unha cosa moi importante que aquí, debido da sequía, pois a agua recíclase cada 2 horas. Mira, que fai unha ferrola aquí, en Houston? Pois mira, vin aquí polo amor. Coñecín o meu marido en Ferrol, e aos 2 meses díxeme que viña aquí por traballo e vin con el. Aquí estamos, 17 anos despois. Porque ti que sabías de Houston? Eu non sabía moito, sabía da NASA, un centro médico moi importante, pero nada máis. Onde nos trouxeches? Pois aquí estamos en Cavendish Boot City, que é unha tenda en Houston que ten o que queiras e podas imaginar para vaqueiros. Found him by the stage last night. He was breathing his last breath. A bottle of gin and a cigarette was all that he had left. Welcome to Cavendish, Galelas Numando. Pois aquí estamos coas botas dos vaqueiros, que as teñen que ter postas todo o día, todo o ano. Faiga calor, faiga frío. Tes de varios precios.
Estas, por exemplo, sobre todo as mulleres levan este tipo de botas, costan $359. 250 euros, máis ou Sí, menos. aproximadamente. Pois aquí estamos cos vaqueiros, que é outra parte da indumentaria dos cowboys, e o Wrangler é o clásico de sempre. E a que precio están? Pois mira, están a $42. Eu sempre que vou de volta levo vaqueiros, porque en España costan 100 euros e aquí, pois fíjate. E non podía faltarlle o sombreiro, vaqueiro. E a xente leva polas rúas sen ter vacas? Sí, non teñen que estar no rancho pa poñer o sombreiro, para nada. Vou probar este a ver que tal é. A ver... ben. Que os parece? Xa teño o gorro, pero temos que facerlle un axuste pequeniño, e aquí está Mike, que va a axudarme. E que lle vai facer? Pois lle va a dar un pouquiño de vapor, entonces moldea un pouquiño, entonces non está así tan duro. Thank you. Moi ben, gracias. Thank you. Pois agora que xa teño o sombreiro, vou poñer as botas e vamos para o rancho. On the road again. Just can't wait to get on the road again. Life I love is making music with my friends. I can't wait to get on the road again. On the road again. Going places that I've never been. Hi, we made it. Thank you so much. Do I park right here? You're fine. Thank you. You're fine. Bueno, pues aquí estoy con las botas postas. Vamos a saludar a Fred, o dono do rancho. Hi, Fred. Hi, how are you? I'm Pleased good. to meet you and welcome to our ranch. Thank you. Gracias. I'd like to introduce you to my wife, Julie. Hi, Julie. How do you do? Nice to meet you. Thank you. Hola. I'd like to introduce you to my son, Thomas. Thomas, and his wife, Liz. Hi, Ray. Nice to meet you. Que van facer? Vanse meter coas vacas e van a enseñarnos un pouco como as educan. Estas son novas. E as venderon agora unha granxa de alimentación e ali van a encher, poñelas ben guapas antes de que pase o que teña que pasar. Xa. O rancho ten 70 acres, que é o que lle chaman aquí, que son como aproximadamente 29 hectáreas, equivalente a 29 campos de fútbol. It's huge, é enorme, non? No, No. it used to be a whole lot bigger than this. É grande, pero non é tan grande como solían ser. Ahora o progreso, a civilización está se acercando cada vez máis, entonces, pois, o que ao lado de aquí do seu rancho era outro rancho, ahora son casas de urbanizacións con xente que se ven a vivir aquí ás aforas da cidade de Houston. Estas vacas? Pois estas vacas as están acercando aquí ao establo porque van facer unha demostración pequena de unha das artes daqui típica de Texas que se chama cutting, o corte. Telephone roads 10 miles long. 50 car lots and 100 honky tonks. Jukebox blasting in a beer bottle. Entón que fai? Pois está facendo o que se chama acotar a vaca, que a está guiando por onde quere que quera ela, que vaya a vaca. Non quere que volva a manada. Que estilazo ten Julie, Sí, é unha profesional, é moi elegante, é moi artística co seu... Leva facendo isto desde que era unha pequena. Sonia, parece que naciches para isto. Non, son filóloga. O máis cerca que estuve nun cabalo foi cando iba á aldea da miña abuela, na Barqueira Bella, cerca de Ortigueira, e estaban as vaquiñas, os cabalos e as galiñas e demais, pero esta é a segunda vez que me monto nun cabalo na miña vida. Estes cabalos úsanos só para as vacas ou tamén os venden?
Algunos son para utilizar con las vacas, outros tamén son para axudar no ranxo, e outros son xente que vive na cidade que ten cabalos e non teñen donde deixalos, entonces como que aquí son os establos para eses cabalos. Están bañando. Cada vez que montan a caballo hai que bañarlo. Sobre todo con este tempo porque fai tanta calor que o cabalo necesita eso. Sonia, vaya hebillas ou como lle chamen aquí do cinto. Sí, son as hebillas dos cinturóns que sempre gustanlle canto máis grande, canto máis dibuxo e máis cousa, máis lles gusta, máis lles parece. Pero o máis curioso é as espuelas. Vai, a ver. Porque os homes compranlles espuelas as mulleres e teñen o seu nome. Mira, Liz. Entonces aquí ten Liz e aquí está a de Julie. Que bonitas botas, Julie, nice boots. ¿Verdad? Están moi elegantes, moi guapos todos. Bueno, familia, thanks a lot for having us here. Moitísimas grazas por ternos aquí. Thank you all for coming. So We long. love seeing you. Goodbye. Ahora vamos para a miña casa a conocer a miña familia. Sonia, onde está a túa casa? Pois aquí estamos en Katy, que é unha zona residencial nas aforas de Houston, como a 20 minutos. Aquí está a miña casa. Benvidos. Bueno, ahora xa vou sacar o sombreiro porque estamos na casa e fai calor. E aquí está o meu pedaciño de Galicia. Sargadelos, como non? Sargadelos, aí está. Aí, non? Tamén a teño aquí que compreina e encarceina un pouco para que fora un pouco diferente. Esa é unha casa espectacular. Aquí en Texas todo é grande. E aquí teño máis sargadelos. Comprei e meu pai nunha das visitas que fixeron miña familia moi manitas para que as colgara dunha maneira diferente. Encontramos estos marcos e as puxo el aí. A mí o que me sorprende sempre é como dá distraído isto sin romperse. Pois é difícil, algunhas veces romperon algunhas cousas, pero o empaquetamos ben. Entre os chorizos e máis o xamón, empaquetase e chega. E aquí nesta esquina é onde teño as fotos da familia. Esta é miña abuela, é miña madriña. Como se chama? Chámase Mercedes, pero todos lle chaman Mani. Estuvo en Francia 18 anos, aprendeu moito de cociña, e todo o que sei de cociña eu aprendino dela e da miña mai. E aquí están a miña familia. Este é Jim. Hola, Jim. Mónica. E Lorena, a miña filla pequena. Hola. Aquí están Tomás. Hola, Tomás. Hola. Estás xogando básquet, E Marta. Hola, Marta. Encantada. Entón, como vos coñecestes vos? Pois el estaba traballando no astilleiro en Astano cando se chamaba Astano. Eu tamén coincidimos nun bar vendo un partido do Trofeo das 4 Nacións, Escocia e Inglaterra. Que está facendo? Pois mira, está facendo uns T-bones que son típicos de Texas. Chámase T-bone porque o hueso ten unha forma de T. Entonces, T é bone de hueso. E pementos de padrón? E pementos de padrón. Meu pai trouxome semillas e pican de carallo. En serio? Non se poden comer casi, xa verás. Vou te enseñar onde están. E ainda cos collas pequenos, ainda cos collas grandes, collas como os collas, pican moito. E non nos comedes, entón? Algúnha vez, cando temos moitas ganas, porque a mi marido encantanlle, entonces soporta 2 ou 3, pero despois xa perde o sentido do sabor. Oli. Que bonita. É a raíña da casa. E non se está degorando para a carne? Está aquí porque me parece que quere trabar algo, pero vamos mandala para dentro que é mellor. A ver, que nos trouxeches aquí? Que Pois nos has mira, preparado? aquí teño unha mezcla de galego-tex, ou galego-tejano, como queras. Temos aquí unha empanada e máis... Que Ponteuberá, aí? Ten un Ponteuberá. Moitas grazas. Temos uns pimentiños de padrón, que a ver que se atreve a probalos. Aquí está a tarta de Santiago. E fixéchelo ti todo? Fixena eu, sí. Mira, aprendiches ben da tua avoa, moi ben. Moi ben.
Están aí as chuletós grandes, os T-bones. Para a parte texana. E para regalo todo temos unha botelliña de Martin Kodaks. Carai. E tamén temos unha cerveza local de Texas. Temos dúas. E cando ides volver ali? Pois eu vou visitar a meus pais en outubro. E despois, pois, aquí estaremos hasta que este o traballo do meu marido. Se toca volver, volvemos, e se non, pois aquí estamos. Aquí estades ben, non? Aquí estamos ben. E agora, pois, quería despedirme saludando a miña familia, meus pais, meus irmáns, miña sobrinha, miña abuela, miña avoa, Mani, as miñas amigas do colegio, as merchitas, as clandestinas, a toda a xente que coñezo, que non podo decir todos os nomes, que os quero moito e os que os levo sempre no corazón. Veña, gracias. un mico, familia. Chao. Chao. Alfonso estaba traballando de auditor financeiro en Madrid e a empresa ofreceulle un traslado aos Estados Unidos. Non o dubidou, ademais xa estaba feito a vivir en moitos sitios diferentes, así que non lle tivo ningún medo a esta nova aventura en Houston. Hola, Alfonso. Hola, galegos. Benvides a Houston. Hola, son Alfonso, son de Ourense. Levo 2 anos en Houston e son auditor financeiro. Onde estamos? Estamos no Texas Medical Center, que é o maior centro hospitalario do mundo. 50 centros hospitalarios, dos cales 20 son hospitais, temos escolas de medicina, laboratorios, centros de investigación, farmacia, todo o que podas imaginar está neste lugar. Galegos no mundo, welcome to the Houston Medical Center. Canta xente traballa aquí? Alrededor de 100.000 persoas. Vamos, que se nos pasa algo estamos seguros. Sí, sempre que teñas un seguro privado, que non é barato precisamente. Titelo. Sí, a empresa no que traballo doume, porque senón é moi arriesgado vivir aquí sen un seguro. Por exemplo, quitaron a MOA. Canto che custaría se non tivese seguro privado? Pois o que vou dicir non é que tolei, pero non menos de $2.000, $3.000. Que? Mais ou menos? Pois 1.500 euros, 2.000 euros. E hai metro en Houston, que non diría que todo o mundo usa coche? Bueno, en realidade esta é a única liña da cidade. É unha cidade de 4 millóns de habitantes e só temos unha liña de tranvía que vai dende aquí ata o downtown. Alfonso, vin no metro que está en bilingüe. Sí, aquí todo. Eu diría que a mitad da poboación fala español aquí tamén. Tens que pensar que aquí isto foi parte de México. E como acabaches en Houston? Foi unha oportunidade. Cando estaba traballando en Madrid, dixeronme hai este programa para moverte aos Estados Unidos. Estás interesado? Sí, eu sempre quería venir aquí e traballar un poquinho, unos anos. E xa levo 2. E onde estamos? Pois esta avenida leva o nome do MD Anderson Center, que é o centro oncolóxico probablemente un dos máis famosos do mundo. E canto pode custar un tratamento contra o cáncer? Foi unha curiosidade que investiguei e costa alrededor de $400.000, 300.000 euros. Non está mal, Almost heaven, Houston, Texas, Blue Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like the breeze. Pois agora estamos en Monrose, que é a zona máis alternativa a bohemia da cidade. Hoxe, como podes ver, temos o Día do Orgullo Gay, por eso hai tanta xente, tantas bandeiras. Temos de todo aquí, xente apoiando e xente en contra. Pero teño entendido que Houston, a alcaldesa é lesbiana, non? Sí, ahora mesmo a alcaldesa é lesbiana recoñecida e está casada. Houston é ahora mesmo, digamos, un recuncho demócrata un pouquiño máis liberal co interior de Texas. Pero, como sempre, hai de todo neste país. Galegos no mundo. Welcome to Houston. Vou a presentar a miña moza, que está por aquí. Hola. Iris, esta é Mónica. Hola. Iris.
Ladies. Sí. Encantada. Fala galego ou español? Un poquinho español. Un pouco. E como vos coñecestes? Pois saindo de festa. Una noite fui por ali a zona de marcha na Midtown e inviteina a bailar. Moi ben feito. Pero aquí hai marcha ou que? Sí, como todos os lugares, ainda que os locais pechan as 2 da mañá. As 2? Sí. Eso non é festa nin é nada. Bueno, depende, polo menos disfrutas a mañá seguinte. Bueno, ahora estamos no Discovery Green. Aquí pues temos un lago, unha fonte onde os nenos poden refrescarse, co calor que fai, pues é lógico. Ali en fronte temos tamén o estadio de béisbol, do Houston Astros, que non son moi bons precisamente. E xogas algún deporte? Xogo tenis, de vez en cando con ela. Así? Sí. Cando vas levar para lá? Ahora en setembro e outubro estamos planeando unha viaxe para coñecer os meus pais, os meus amigos e toda a zona de Galicia, que seguro que vai gustar moito. Pero xa os coñecerá, non? Falamos por Skype. Ah, bueno. Mira, que é isto? Que vai pasar aquí hoxe? Pois parece ser que hoxe temos un festival de cultura india. Alfonso, que sabías ti de Houston antes de vir? Pois, se soy sincero, o clásico Houston temos un problema, as instalacións da NASA, penso que o que coñecía máis. Non teña nin idea que había esta multiculturalidade. Pois a verdade é que non. Home, é certo que esta é outra metrópole americana, pero cando chegas aquí pensas que vou encontrar maioría de mexicanos, persoas de Latinoamérica, pero hai moita cultura de outros continentes. Isto é un exemplo. E hai algo que non deas atopado aquí, que botes de menos, dala? Sí, hai dous cousas que boto moito de menos. A primeira é a posibilidade de camiñar máis a miúdo. Aquí tedes que usar o coche demasiado. E a outra cousa é o mar. A posibilidade de estar preto do mar tomando unha caña, aquí non hai. Bótase moito de menos. Pois ata aquí o día de hoxe con vos, moitas grazas. Foi un placer ensinaros Houston, espero que os gustase. Vou mandar un saúdo a miña familia e aos meus amigos de Coruña. Ata sempre, chao aí. Chao. Mercedes coñeceu o seu home en Ferrol cando estaba traballando nos estaleiros de Navantia construindo unha plataforma petrolífera. Ao rematar, os dous marcharon aos Estados Unidos e agora viven nunha zona residencial típicamente americana ao noroeste de Houston. Hola, Mercedes. Hola, galegos. Benvidos á miña casa. Hola, son Mercedes de Pontedeume. Levo aquí 15 anos e son ama de casa. Pasade, que os vou presentar a familia. Hola. Bueno, este é o meu marido, chamase Fran. Hola, Fran. Hola, ¿qué tal? Muy bien, muy bien. Falas español, moi ben. Aquí temos a Adriana, que ten 12 anos. Hola. Esta é a pecarechiña da casa, Megan. La reina. E aquí temos a Sara, que ten 7 anos. Bueno, Mónica, pois imos pasar a cociña. Esta é a cociña, é unha cociña típica americana. Está aberta a sala, como podes ver, moi amplia, todo está conectado. Unha cousa moi típica das cociñas americanas é o triturador. Mira, aquí temos un lixo orgánico, vamos trituralo. A ver. Cuidado as mans, non? Poñelos aquí. Isto é o que activa o triturador. E aquí... Pasade, aquí temos outra cosa moi típica nas casas americanas que é a lavandería. Ai, mira que práctico. Que axúdame moito coas nenas e aquí poden poñer as súas mochilas, as súas chaquetas, as súas medallas. As súas medallas. De que son? Pois estas son de Adriana, temos moitas medallas dela, estamos pois moi orgullosas dela. Despois Sara, que Sara gustalle moito o fútbol. Ela fai, aquí chamase o soccer. Sí. E fora algo imprescindible para toda a familia, aquí onde pasamos os veraos e os invernos tamén. Porque fai moito calor, ademais. Fai moito calor, de verdad, necesítase de vez en cando saltar na piscina. E canto pode costar unha casa aquí nesta urbanización? Unha casa como esta co piscina pode chegar aos 450.000, 500.000 dólares. 300.000 euros.
máis ou menos. Sí. Bueno, Mónica, imos deixar as nenas con amiga, vamos a ter un paseo. Ui. Bueno, casi mellor que esperamos unha hora a que esta tormenta pase. Pero isto é normal, ou que? Isto é moi normal en Houston, pode estar diluviando e nunha hora escampa e moito sol. Esperamos. Esperamos. You can get it. Move to your left, move to your right. Line it up now. Everything will be out of sight. Come on and line it up. Line it up now. Mira, Mónica, ahora estamos paseando pola zona máis industrial de Houston. Aquí hai moitas empresas relacionadas co petróleo. Mira, se te fixas, ali adiante está un pozo de petróleo. Esta é unha zona moi rica. Pero aquí debaixo desta terra hai petróleo. Sí, sí, aquí mesmo, Mónica. Aí traballo eu. E que faz? Soy, bueno, el jefe de la planta. Hacemos equipo de perforar. Tenemos como 2.000 personas que trabajan allí. Entón viaxas moito, supoño. Sí, bueno, Merce le dice, sí. Merce di que sí, non? Bueno, e cara onde imos? Ahora imos ao Museo Espacial da NASA, un dos museos máis visitados aquí en Texas. Non din que hai un galego na Lúa? Din. Pois para lá imos. Estamos no Museo Espacial da NASA, na cidade de Houston. É unha parada obrigatoria, sempre que a nosa familia ven a visitarnos. É moi divertido para os nenos. Toda a tecnoloxía espacial concéntrase aquí, neste Museo da NASA. Entón a tua familia ven te visitar moito? De vez en cando, cada ano intentan turnarse. Os meus pais veñen un ano, a miña irmá e o cuñado e o neno veñen no próximo ano. Pois aquí estamos na zona dos traxes espaciais. Aquí temos un traxe que levouse no Apolo 12. Aquí está outro traxe que levouno a primeira muller americana que foi ao espacio. Ese é a nave que utilizouse nos primeiros episodios de Star Trek. Mercedes, é isto que é? Pois isto, Mónica, son as pedras lunares que se trouxeron de diferentes expedicións, do Apolo 15, do Apolo 16. Aquí, se queredes, podedes tocar unha pedra lunar. Every time I look into your loving eyes. Onde estamos, Mercedes? Estamos na bahía de Galveston, que está ao sur de Houston, na costa, máis concretamente no seu porto. Aquí podes ver os barcos que se dedican á pesca de gamba. E agora nos diriximos á plataforma museo. Máis concretamente, Fran, vadevos explicar o que é un barco plataforma. Esto es una plataforma de perforar. Allí se llama un derrick. Y esto es donde usan estos tuberías, giran y hacen un agujero allí para llegar a petróleo. Esta plataforma en particular es muy antiguo, muy pequeño, pero por ejemplo donde construimos el barco en Astano estaba mucho más grande, mucho más moderna y eso. ¿Cómo en Astano? ¿Tú trabajaste en Astano? Sí, yo sí, estaba una maravilla. ¿Sí? Estuvimos allí año y medio, eso es donde encontré mi esposa guapa y lo dio muchas mentiras y me creía y venía a Houston y aquí estamos.
Yo estaba trabajando con una compañía que estaba construyendo el barco de Discover Enterprise. Es una plataforma grande de perforar. ¿A que se estrelló contra Ponte das Pías? Sí, pero no fue yo, no fue yo. ¿Estáis contentos aquí en Houston? Sí, nos encantamos, nos encantamos. Pero ti gustache Pontedeu, me dixéchesme antes fora de cámara, que estás enamorado de Galicia. Sí, hombre, si pudiera vivir allí, mañana, vamos allá. Chiquita. Ay. Vente. Ven, bueno. O traballo. Sí, hay trabajo. Ah, o traballo, claro. Sí. Aquí ya tenemos una barco hermana del Enterprise, sí. No es la misma, pero es muy parecido. Las dimensiones ya son similares. Este tipo de barco puede trabajar en profundidad de 3.000 metros o más. 200 personas pueden vivir allí. 200. Sí, es un hotel. ¿Cuánto tiempo puedes estar no mar, neste caso? Normalmente ellos están un mes, seis semanas por allí, pero... ¿Ti traballaches aí nun deses barcos? Sí, ya tiene un cine, un gimnasio, la comida está riquísimo, allí ya enganches un poco, ¿no? Sí. Mercedes, que non para de chover, Pois non é o común. Estamos nun destino turístico que moita xente ven aquí, é unha vila moi bonita, aquí temos a praia, hasta o color do mar cambia coas olas. E Galveston era unha cidade, un porto dos máis importantes de Estados Unidos e internacional da exportación de algodón. Os huracáns acabaron con este porto e o que máis afectou foi o huracán Ike. Moita xente tivose que mover ao interior na zona de Houston, perderon as casas. E vos estabades aquí? Sí, nós estábamos na zona de Spring. Vivímolo con moita tristeza, claro, porque moitos amigos que tiñen aquí casas, familias, pero a nós non nos afectou moito. 1, 2, 3, 4. Estamos no mar mexicano. Sí, por aquí hai moitos. De feito, estamos no Golfo de México. E a tapa... Unhas tapas de Pontedeume, non? Sí. Bueno, como el pulpo. E se vas ao pulpo, directamente. Sí. Que máis botades de menos, a ver? Pois a familia, eso sempre, o callejeo... O sol. O sol. E volvete pronto para Galicia, entón? Sí, xa vamos pa semana que ven. Sí. Estamos en Galicia. Canto tempo? Imos estar 6 semanas. Ah, ainda botades, Sí. Todos los años. Todos os anos. Todos os anos. Coas Tedes moita nenas. sorte, Sí. É para recargar a batería para o ano que ven. Vale, despois somos retiradas en Pontedeume. A ver, ese é o plan, a ver que pasa. Veña, pois foi un placer, vale? Bueno, encantado. Saludos para Chao. Pontedeume. Chao. Chao, galegos. Alberto é enxeñeiro informático e emigrou desde a Coruña aos Estados Unidos porque a súa muller conseguiu un traballo de profesora en Houston. En 3 semanas acadou el tamén un posto nunha empresa como programador. Hola, Alberto. Hola, galegos. Benvidos a Texas. Hola, son Alberto, son da Coruña, levo aquí en Houston 2 anos e traballo de enxeñeiro informático. Pois este é o Herman Park, é así como un pouco o parque familiar de Houston, e ao fondo é un obelisco conmemorativo da independencia de Texas de México. E bueno, cara ali está Sam Houston, que foi o que liberou Texas dos mexicanos. En honor a él ven o nome desta cidade. Mira, ti que faz en Houston? Pois eu viñen porque a miña parella surxiu unha oportunidade profesional aquí como mestra. Entón decidimos pois cambiar un pouco de aires. A verdade é que estábamos ben na Coruña, pero bueno, as experiencias sempre van ben. E onde está? Agora mesmo está na Coruña de vacacións porque os mestres normalmente teñen pouco máis de tempo de vacacións que o resto dos mortais. Ti cantas vacacións tes? Pois eu teño, digamos que 2 semanas de vacacións, sí. É un caso un pouco excepcional porque o normal aquí é cando empezas ter como 10 días ou unha semana de vacacións. O sea, es afortunado, queres decir? Bueno, sí, un pouco, estou aí medio afortunado, digamos, non?
Galegos no Mundo. Welcome to Farmers Market. Trouxenvos aquí a un mercadiño local, todo produtos directamente da granxa. E claro, neste país onde todo está super procesado, pois ás veces non é doado encontrar produtos frescos de verdade. E que iso realmente é un pouco que se bota máis de menos aquí. E comes ben? Sí, a verdade é que sí, como ven, porque procuro atopar produtos bons para un pouco manter a miña dieta que tiña ali. Ainda que é un mercado pequeniño, hai variedade de postos. Aquí hai aceite de oliva de Texas. ¿Aceite de oliva? Mira, aí o teñen. ¿Quiere probar el aceite? Sí, por favor. Ah, hablas español. Sí. ¿De dónde eres? Cerca de un pueblito que se llama Rota. Ah, sí, por el sur. ¿Está así? Está bo. Sí, moi afroitado. Está fresco porque ese apenas tiene 4 semanas que lo hicieron. Canto vale? $18. $18 la botellita. Pois isto foi un mercadiño pequeno, entón agora vou vos levar a algo un pouco máis grande. To Houston, Houston, Houston. I got holes in both of my shoes. ¿Qué sitio é este, Alberto? É o Traders Village Market, é un pouco o mercado máis grande que hai aquí. É un pouco o mercado de segunda man e podes atopar absolutamente de todo. Alberto, cal foi a túa sensación ao entrar en Houston? O primeiro momento que cheguei a Houston foi sair do aeroporto en estas autoestradas enormes. Xusto había un camión ardendo, dicen, vaya benvida aquí a cidade. Benvidos a Houston. Benvidos a Houston, todo ardendo ali e tal. Nada, foi moi curioso, dicen, bufa que me espera aquí. Pero bueno, dentro do que cabe vai indo ben. Hola, ¿qué tal? ¿Qué está haciendo? Pues estamos preparando unos nopalitos típicos de México. Este nopal es especialmente para la gente que tiene diabetes. Pero son cactus. Es nopal, cactus, sí. Este es chile mexicano también. Este está preparado con sal y limón. Este se le puede meter a toda la fruta, a la sandía, los pepinos. Pruébenlo y ustedes me dicen si les gusta. A ver. No pica. Sandía, pero ten sabor salado. Está bo. É refrescante. O calor que vai, indo ben. É que xa mercaches o sombreiro texano ou non? Pois ainda non o merquei. Non sei se aproveitar aquí e coller desde un a estes cabaleiros. A ver. Bueno, podéis echar as patacas, vale. Vale, cubrir o sol cubreo, pero bueno, a ver este. Ah, mira, pon aí o prezo, a ver. A ver. Aí diante. $20, é barato. 15 euros, máis ou Sí, menos. máis ou menos. Sí, bueno, aquí hai sombreiros que poden custar, eu que sei, ben, 400, 500, $1000. Depende un pouco a calidade, a tradición da empresa e esas cousas. Que vas facer? Vou pedir un pouco de millo asado. A ver, aí vai. Canto custa? Son $5. Bueno, a verdade é que hai que acabar de prepararlo todavía, pero é algo típico de aquí. Pode botar un pouquiño de queixo e vamos botar unha mordida. Moi doce, xugoso, está bo. I'm picking up really sketch vibes. My woman's been telling me lies about other men. I found where she's been hanging. Suspicious thoughts in my mind, been brewing up over time. He's just a friend. Que recanto tan agradable, onde estamos? Pois agora estamos no que é a miña casa, a miña urbanización onde vivo. Eu vivo aí adiante. Pois veña, foi un placer, moita Igualmente. sorte e ata sempre. Ata sempre. Chao. Galegos con Mundo, welcome to Houston. Woo! Hello, from Houston, Texas. We're going to the races. Hola Galegos, no Mundo. Soy Pablo, vengo del Distrito Federal y vendo en Houston juguetes. ¡Viva Houston! ¡Viva USA! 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 Galegos do Mundo, welcome to Houston. Yeah. Thank you very much.